Oiche, Perico, estou encantado co éxito que estou a ter na miña casiña e o éxito que estamos a ter, pois, no mundo os elfos traviesos, facendo trasnadas por todos sitios, a min? Pois iso, puxeronme de nome Perico, e métome na lavadora, tiro papel higiénico polas escaleiras. Ai, encántame ser un elfo travieso. Pois a min non. Estou farto xa, home. Eu son Marmelo. E que pasa, Perico, que non tes outra cousa que facer? De verdade? É que para xa, porque estou farto de facer falcatruadas e de estar sempre que si no váter, que si na cociña, que si por todos os lados da casa. Eu xa non podo máis. Paso de ser un elfo, paso de ser un elfo. Ai, pero que dis, que dis? Ai, ai, ai. Ai, pero que dis? Sí, aquí temos a Perico e a Marmelo. Son os elfos que fan trasnadas estupendas. Miren que cousa máis bonitiña, está totalmente de moda, Rocío? Pero tanto de moda que eu nin coñecía esta moda. É unha moda moi novedosa. É verdade que o mellor é máis moda na xente que teñan cativos na casa. Non é o meu caso. Entón, Paula, explícame un pouco que fan estes trasniños, home, que dende logo líanas e moito, polos fogares. Pois mira, vouche contar o que fai Perico, o que fai Pepito na miña casa. É que polas noites, despois de volver do Polo Norte, de ir a visitar a Papá Noel e contarlle que tal se portaron os nenos desa casa, fan trasnadas de todo tipo. Pois iso, meterse na lavadora, envolver os zapatos con papel film, bueno, manchar por aí, vamos, algo que se está a converter nunha auténtica euforia nas casas, que lle dá moito traballo aos propios elfos, sí, todas as noites hai que pensar a trasnada, e que se está volvendo viral nas redes sociais. Todo o mundo, pois que temos nenos, temos un elfiño destes así moi fedellos, Pois hoxe tamén había elfiños aquí polo plato e pola redacción do Hora Galega. Eu atopeinos por aí, pero que nos atopou foi Alba, que chegou antes que a min. Alba e máis Cristina andiveron por aí e dixeron: mi madriña, como nos puxeron esta noite os elfos a redacción enteira do Hora Galega. Mirade co que se atoparon. Son chusquiños, Cris, estou preocupada, Que pasou? Están pasando cousas raras, que hoxe vim pa aquí, iba á cociña por un anaco de chocolate, encontreime un bicho aí comendo mel. Eu a mañán no baño, estaba un muñeco ali sentado tomando un baño de burbujas. Pero que era? Un trasno ou algo? Eu que sei, un bicho del demonio, eu non entendo. Hai que Temos que investigar. mirar. Veis aquí, vamos mirar, porque a min isto xa me pon nerviosa, porque anda alguén facendo trastadas. She's crazy like a fool. Que é iso? ¿Pero qué es esto? Son pegadas. ¿Pero qué es esto, por Dios? Van pa plató, Cris, mira, aquí hai unha camiña. Mira. Amigo. Non, xa sei o que é. Xa sabes o que é. Ora che conto. Sí? Che conto. Que máis podemos facer? Oye, botar pica-pica. O micro de Paula. Espera, quieto, que veñen, quieto. Ai, cacheivos. Aquí está. Ai, pero estes quen son? Ai, amiga. Estes son os axudantes de Papá Noel, que veñen Pero eu nunca os ás vira casas dos nenos. Porque ti non eres nena. De noite fañe Van trasnada. as aduanadas todas. Pero ahora non se están movendo. Porque é de noite. Ti atopas todas as trasnadas, de noite estás a dormir e eles están a facer das súas. Pois anda que non fixeron aquí na empresa, Madre mía. Pois no, hai que levar un con nós para ver que fixeron por aí adiante. Vamos ver que fixetes, como lle chamamos? Marmelo. Marmelo, vamos ver, a ver que aduanadas fixetes por aí. Débora, presentamos a Marmelo, que é o trasniño. Tal estás? O elfo travieso. Sabes, o sea... O que eu do trasno ese non teño idea. Eu teño idea dos trasnos dos meus netos. Ah, vale, os trasnos de verdad. Vinos facendo algunhas trastadas por aí e comen, son moi lambós, que comen todo. E a mellor, se fan moitas trasnada a vos, pois ali a mellor no plató deixamos un montón de regalos. Ai, Marmelo, amigo, estamos xamón máis lobiño, Vete aquí ao calor. Ai, aí, mira, vai. Coña frío. Ahora vengo queres.
Oiches, é o que estou pensando. A min agora os nenos pequenos de agora danme envexa, porque a min gustaría meter 3 niños na casa cando era nena, non? Claro. Igual non sabía, ti non sabes. De feito, esta hora de tanto tocalo, temos que cantar un villancico para que lle volva a magia. Cuidado que... Campanas de Belén. Pues aí está. Onde vai Marmelo? Tiñalo ti aí? No, coixo lo tira a man. No. Bueno, carallo, onde metete? Escapou xa. Aí os está. Aí están, andan argallando algo. A ver, solemos. Solo podemos ver pola noite. Da igual, Cris, non dormimos. Se non, mañan reventan o plató estes. Pois veña, quedamos toda a noite sen dormir. Claro. A vigilalos. Que temos dous. Bueno, auténtica euforia, con estos elfiños gamberros, pero ollo Tela. tamén a tolemia que se desatou en Galicia este ano,